O éxito avala as visitas guiadas que dende hai 7 anos ven desenvolvendo no Ía Histórica durante épocas de vacacións, como a Semana Santa. As visitas guiadas é un elemento fundamental, cada día máis consolidado, con máis participantes. Temos un patrimonio cultural e paisaxístico natural tamén, pero neste caso basase fundamentalmente no que é o patrimonio histórico, que creemos que é un elemento turístico digno de mostrar a todo o mundo. Por un prezo simbólico de 2 euros, os visitantes poderán desfrutar da riqueza histórica e patrimonial que agocha esta vila. Este ano, ademais, como novidade, incluiránse no itinerario as principais localizacións onde se rodou a popular serie Fariña. Partimos do Concello, adentrámonos no casco antigo pola Porta da Vila ata o Museo das Laudas, o Museo de Santa María Nova. Despois tamén intentamos pasear un pouco polas rúas medievais ata o que é a Igrexa de San Martiño e acercámonos tamén ao Porto de Noia, ao Portus Apostoli, e regresamos de volta a Alameda, un recorrido circular. Este ano pasaremos obviamente polos escenarios onde se rodou a serie Fariña, que tanto éxito está tendo nestos días. Vai a ser un atractivo turístico máis engadido. As visitas desenvolveránse entre o xoves e o domingo ás 11 da mañá. Non é preciso reservar previamente, abonda con achegarse 10 minutos antes da hora de saída á Praza do Concello, de onde partirá a ruta.